Chove sobre mollado na Casa do Mar de Cambados. A Asociación de Xubilados e Pensionistas da Vila, que ten a súa sede nestas instalacións, está farta do estado no que se atopa o inmoble. Denuncian que coa chegada das precipitacións volve chover dentro do local. Falan dunha situación insoportable. Desastrosa. Pódese decir incluso que en pouco tempo pode estar insalubre. Moi mal. Os xubilados xunto ao Concello reclaman ao Instituto Social da Mariña que cumpra coa súa palabra e acometa as obras prometidas. Contábamos con que esas obras ian facer finalmente este verán pasado, non se fixeron, douxenlle prioridade á Casa do Mar de Vilagarcía. Eu entendo que a Casa do Mar de Vilagarcía tamén necesitaría facer unhas obras, pero dende logo nos vamos reclamando xa dende máis de 6 anos a necesidade de facelas. As obras previstas contemplan a renovación da cuberta e das canalizacións. Os pensionistas apuntan que de seguir no estado actual non poderán desenvolver ali a súa actividade. Hai xente que a súa salida é iso, ir hasta ali, xogar as cartas. Ahora temos gimnasia, escola de baile, entonces pois é unha gran cousa que poidamos ir, pero claro, se isto sigue así, pois pode ser que non se poida seguir indo. A Cotío, máis dunha vintena de xubilados danse cita nestas instalacións. Algúnas persoas xa deixaron de ir e iso ten as súas consecuencias. O ocio para as persoas maiores tamén é moi importante e incluso pode afectar na saúde mental. Entonces, que o teñan en cuenta, que se tanto falan de eso, pois que o teñan en cuenta. Os pensionistas denuncian que hai uns 4 anos que está a chover dentro do local. A maiores sofren tamén humidades e, en consecuencia, malos cheiros. Unha situación que non pasa desapercibida no Concello, que lamenta a falta de palabra á hora de tomar medidas. Simplemente, pois, é unha cuestión de falta de interés, de non entendelo como a prioridade, e nós non queremos entrar en ningún tipo de confrontación. O sea, nós simplemente o que queremos é que se arranxe o problema que teñen os xubilados e pensionistas da Casa do Mar. E danos igual quen estea gobernando e de quen sexa a administración responsable. Nós queremos que esa obra se faga porque é unha obra necesaria. O lóxico engade Cordal é que estes traballos quedasen xa feitos no verán para que agora que veñen as chuvias os xubilados puidesen gozar do seu tempo de lecer sen ter que estar coa vista posta no ceo.